Paréceme un conto precioso, parece que sempre digo o mesmo que todos os contos, pero mirando sobre todo as ilustracións, atópome con cousas tan clásicas, tan típicas de nosas, de calquera casa de aldea, de aldea no bon sentido da palabra. Miren, aquí aparecen o típico que é de os San Andreses, non? As figuriñas de San Andrés de teixido. Pero non só eso, xa dentro da casa, de todo, temos de todo. Unha vaxella de sargadelos, unha ola, un botixo, un pote. Bueno, uns dibuxos de verdade, francamente bonitos, pero vamos, moi claros. Ai, mira ti, os zocos. De todo. E despois, o que máis me gustou, xa o vas a decir ti, é que lemos e lemos con rima. Contanos vale, pues, agora que a ti, historia. Xa falaches de toda a ilustración. De toda a ilustración, porque é moi bonita. Eu agora vou co libro en sí. O libro en sí titúlase Don Ferretín Ferretón e o seu caudelo Lambón. Teño que decir, bueno, unha publicación de Barafunda, e teño que decir que Lambón, non sei se é agora o can, é espabilado. Todo isto que dicías ti, que a ilustración é moi típica porque o can protagonista é un can de palleiro. Ajá. E entón, ti sabes que agora, raza, claro, é unha raza, pues era o que che iba a decir, que ao principio de todo do conto, pois ponche, quen é o can de palleiro, por que lle chamamos así, como é por fora, é dicir, nos vai contando as características deses cans, de que cor son, en que vo, incluso nos trae un dibuixo no que nos ensina as distintas partes, todas as súas corpo, partes, como son as características. E entón, sí. O protagonista deste conto, pois é eso, un can de palleiro, e a verdade é que eu creo que lín o conto e non aparece por ningún lado, creo que o nome do can, porque como é un can, pois é un can, o can de palleiro, e non lle poñen nome. Supoño que é para remarcar un pouco eso de esa, can de palleiro, que é unha raza típica. Entón, esta historia que non vou contar... Bueno, que estou vendo aquí tamén moi típico do campo en Galicia, que xa lles digo, as imaxes son fantásticas, todos os dibuxos, todas as ilustracións. Pois o que... Que están o detalle, teñen o detalle de todo. Sin contar o que é a historia, realmente... O que nos conta é o que fai un can de palleiro, ou o que pode facer un can de palleiro. E ao final trae incluso actividades para facer, para que os rapaces fagan, non? Debuxa neste carné como che gustaría que fora o teu can de palleiro, poñéndolle pois as características, ou marca os oficios os que crees, unha vez que leches o conto, os que crees que lle gustaría dedicarse ao can de palleiro, colorear unha foto. A verdade que pareceme moi interesante para que os rapaces coñezan realmente esta... Porque aquí os cans de palleiro antes eran todos, os que non tiñan unha raza definida. Que non tiñan unha raza definida, que veías aí que andaban soltos, ou estaban polo... E agora, pois neste caso, é o can de palleiro propiamente, e nos conta características, nos permite coñecelo e facer así algunha cousinha cos rapaces. Pois xa saben. Para coñecer os cas de palleiro. E ademais este que é moi listo, non se olvide de paralelo, lelo con rima. Pareceme, sí. Vamos a ler só unha cousiña. Mira, algo así como: "E o can de palleiro, listo el arpeiro. Sabe o tractor, veloz e lixeiro." Saben, todo o rato é con rima, e despois tamén temos que decir que ao final o can de palleiro é non me deixa contar a historia porque merece a pena que a lean. Que a lean e que a vexan, así que xa saben. Para todos, non só para os máis pequenos, senón para todos, Ferretín Ferretón e o seu cadelo Lambón.